Seguramente temos matices, permítenos analizar que estamos nunha crise absoluta deste réxime, e falamos de réxime, porque gobernan os poderes económicos. Eso é un plantexamento ideolóxico. Pero o que é evidente é que estaremos de acordo en que calquera persoa que este involucrada nese proceso é un delincuente. Punto pelota. E ou nos poñemos de acordo e non son delincuentes uns e outros non, son igual de delincuentes os do Partido Popular que os do Partido Socialista que os dos partidos do Mundo Unidos, e que dá igual, exactamente o mesmo. E efectivamente, señor Hernández, claro, eu non dixen nada, o problema é que cando falamos de capitalismo e dos grados de aceleración da globalización e da mundialización, claro, hai moi poucos exemplos nos que teñamos outras fórmulas alternativas ao capitalismo. Se vostede falaba indirectamente deste réxime que tanto lle preocupa ao señor Feijóo, que é Venezuela e Adlátares, claro, que comparar Venezuela, Ecuador ou Bolivia con calquera país de Europa, eu creo que é un erro, é como comparar Haití con Norteamérica, é dicir, é que non saber onde estamos. E eu sei que vostede é un deputado riguroso, por tanto, non vou a pensar que está transmitindo esa mensaxe, pero insisto, e non digo nada máis, é dicir, absoluta tristura, porque son propostas técnicas, presidente, é dicir, aquí non hai ideoloxía que valga, é dicir, todo, é dicir, un rexistro de lobistas como hai en prácticamente todos os países da chamada Unión Europea, é un problema isto, que eu non o sei, é dicir, que haxa un observatorio cidadá para examinar e para facer pedagogía sobre esta cuestión e socializar unha nova ética na política, é un problema, e que realmente creo que están secuestrados, señor Hernández, están secuestrados, teñen un problema máis severo do que están transmitindo á sociedade, sinceramente o creo, e así non solamente non van gañar, van a deixarse os pelaxes polo camiño. Isto é brutal o que están facendo, e dende logo absoluta tristura e agradecemento ao resto dos grupos, que non valerán para nada, porque o que vale é o que fai o señor Alberto Núñez Feijóo, que é efectivamente manter este réxime, porque en definitiva ao final o que están transmitindo é que queren que o bipartidismo siga mandando, é dicir, o IBEX 35, e que nos sigan dicindo que temos que votar.